Bueno, bo día, benvidos e benvidas a todo o alumnado, profesorado do IES os Rosais 2, que onde estades, podes hablar. O IES do ROU, aquí, benvidos e benvidas. O IES a guía, benvidos todos e todas. E, por suposto, o alumnado do Vicente Risco, benvidos tamén. Bueno, acabamos de escoitar unha peza que todos coñecedes, verdade? A Oda Alegría da novena sinfonía de Beethoven. Elexemos esta obra para arrancar o noso concerto por varios motivos. Un deles, o primeiro é que este ano celebrase o bicentenario da estrea desta obra. Estreouse o 7 de maio de 1824. Ese foi un dos motivos, pero sobre todo hai un motivo máis de peso, que este é un himno que representa a concordia, a irmandade, a paz, que é tan necesaria hoxe en día, verdade? Pois Son das Flores, a Orquestra Son das Flores representa a representación deses valores do respeto, da tolerancia e da armonía. E hoxe queremos adicar este concerto didáctico que vamos a comezar xa a todos eses nenos e nenas que viven en países nos que desafortunadamente non hai paz, están en guerra precisamente por falta de estes valores tan importantes. Entón, a eles vamos a dedicarlle o concerto de hoxe, vamos a enviarlle todo o noso amor a través da nosa música. Bueno, pois vamos a comezar, entón. Antes de continuar coa música, vou vos contar un poquinho como, cando e onde surdiu a Orquestra Son das Flores. Seguro que moitos de vos xa o sabedes, pero bueno, para os que non o saiban, vamos a contar moi brevemente. A Orquestra Son das Flores surde hai 3 cursos no Cole Vicente Risco. O objetivo de crear esta orquestra foi facer unha actividade polas tardes para que o alumnado viñera ao cole, estivera contento, feliz polas tardes ali no cole e ademais estiveran aprendendo música e aprendendo moitísimas máis outras cousas que aprendemos mediante a orquestra. Así, de todas formas, agora vedes que no escenario algún de vos xa está deslocalizando. Ai, eu coñezo a este, coñezo. Claro que son moitos coñecidos porque, aínda que está a orquestra, hai moito alumnado do Vicente Risco. Hai nenos e nenas do Vicente Risco que remataron, comenzaron unha orquestra cando estaban en sexto, remataron, agora xa están no instituto, pero que queren seguir vinculados a esta orquestra e pasando señal como pasamos polas tardes. Entón, vedes que no escenario están alumnos e alumnas do Vicente Risco e alumnos e compañeiros e compañeiras vos. Que se foron encendendo pouquiño a pouco as diferentes seccións da orquestra. Alguén estivo atento e sabe cales son as seccións que temos aquí nesta orquestra? Bueno, as seccións de corda frotada, porque temos a pianista por ali tamén, pero fixándonos solo na corda frotada, que esta orquestra é unha orquestra de corda frotada, fixaste vos. Cantas seccións da familia corda frotada temos nesta orquestra? É dicir, cantos tipos de instrumentos diferentes atopastes? Que nos sabe dicir? A ver, que quere atreverse? A ver, Rafa, por aquí, a ver, Rafa, di en alto. Dúas só? Dúas? A ver, por aí, xa que levanto a mano. A ver, cantas? A ver, por aí, eses que levantan a man por aí. 4. Alguén dá máis? Máis de 4. 5. Bueno, vamos a ver a resposta correcta, 5. Bueno, pues agora ven a pregunta difícil. A ver, sabedes cales son? Quen se atreve a dicir cales son as? Vamos a darlle, que os nenos do Vicente Risco saben moitos as respostas. Vamos a darlle oportunidades do instituto. A ver, ese neno que levanta a man. A ver, silencio todos porque non vamos a ir pasando. Entón, moi alto, levántate se queres ou dis moi alto. A ver, dalle. Violonchelo. Que máis? Violín. Viola. Contrabaixo.
están dicindo por aquí. Bueno, sei ser piano, porque é de corda fretada. E cale a quinta? Avión. Bueno, vamos a ver cales son. Vamos a ver cales son. Poñémolos. Violís, violas, violonchelos, contrabaixos e quedounos a viola da gamba. A viola da gamba, levantademos, nenas, da viola da gamba. Ese instrumento que temos, mirade cantas violas da gamba temos na orquestra, hai máis pequenas, máis grandes, porque pois a viola da gamba, moitos de vos seguro que non a coñecíades, porque é un instrumento que foi moi utilizado na época do Renacemento e do Barroco, pero agora non está tan en uso, salvo en conxuntos que se dedican a facer este tipo de música. Pois a viola da gamba, podedes ver aí bastantes diferencias con respecto aos outros, pero sabedes por que se chama viola da gamba? Alguén sabe? Bueno, digo volo eu. A gamba, gambas, significa pernas en italiano. Entón, como se colle? Mirade como están collendo. Abrazan coas pernas, así como os chelos se apoya, as gambas non. Bueno, pois, vale, pois xa sabemos un poquinho máis dos instrumentos. Vamos agora a continuar coa música, vale? Moi ben esa participación. Dime. Sí. Violonchelo ou chelo tamén se pode dicir, vale? Violonchelo ou chelo. Bueno, vamos a continuar. Vamos, para que non se nos alongue moito, vamos a seguir con música. Vamos agora a tocar unha peza que se chama, atención, mirade. Esta peza que vamos a tocar a continuación chamase A Marcha do Primeiro Dedo. Vos conto, porque cando aprendemos as cancións, as aprendemos con algún motivo. Esta utilizamos a principio de curso, cando empezaron a poñer os dedos no diapasón do instrumento, nas cordas, e cando só poñan un dedo. Agora vades ver ao longo do concerto que se poñen todos os dedos, a tocan de maravilla, pero ao principio de curso, pois empezamos cun solo dedo. E esta é a peza coa que aprendimos a tocar, pois eso, cun dedo. A marcha do primeiro dedo con todos vos. A marcha do primeiro dedo, verdade? Que decíamos que utilizábamos para aprender a poñer os dedos nas cordas. Falando de cordas, a ver, pregunta. Sabedes cantas cordas ten un violín? Levantamos man, a ver. Cantas cordas ten, a ver, por a ver, vamos a...
as mans. A ver, por aquí, que hai solo unha. Ti, veña. Ten 4 cordas. A ver, vamos a ver a resposta correcta, 4. Moi ben. Vale, pois seguimos. Sabedes cantas ten unha viola? Espera, unha viola, non a viola da gamba, a viola, cantas ten a viola? A ver, os do Vicente Risco deixados outros un poquinho, por... A ver, por aquí está 4, e o contrabaixo? E o contrabaixo? 5. 4. O violín ten 4, a viola ten 4, a viola de brazo, que temos viola de brazo. Vale, casi un momentiño, vamos a facer unha cosa. Violín, levantade un violín para que besades. Bueno, as tedes violín, levantade. Estos son os violíns, teñen 4 cordas. Baixamos. As violas de brazo que levanten tamén teñen 4 cordas. Vale, baixamos. Chelos teñen 4 cordas tamén. E os contrabaixos que están ali ao fondo teñen 4 cordas. E... xa tendes a resposta aí, me caché na mar. Non mirastes nada, verdade? Cantas de cambiar a gamba, entón? Pode ter 6 ou 7 cordas. Aquí as que temos son todas de 6 cordas, verdade? Non son de 6 cordas. Hai unha de 5 tamén. Vale, pois vedes que son de distintos tamaños, as violas, dependendo do registro. Hai violas soprano, violas tenores, baixos. Bueno, pois moi ben. Bueno, pois continuamos. Continuamos coa música. Bueno, a peza que ven a continuación é unha peza tradicional galega, vale? Chámase A Danza de Paus. Tamén vamos a pedir a vosa colaboración, os sabades que traballar moito neste concerto, vale? Así que vamos a pedir a vosa colaboración. Vai haber un momento na peza na que as rapazas e rapaces da orquesta van a chocar os seus arcos e o que vos vamos a pedir é que vos, no momento no que eles choquen os arcos, vos falades palmas. Pero como non vades a saber ao principio onde hai que meter as palmas, vamos a facer 3 voltas. A primeira volta van eles a facer os choques, vos fixades, e xa nas seguintes xa vos vou avisar eu cando hai que dar as palmas. Vale, parece vos? A ver como sai isto. Bueno, moi ben, moitas grazas por a colaboración. Ás veces estabades un pouco impacientes, queríades a... Pero bueno, ao final moi ben, moi ben. Bueno, vamos alá. Falamos de choques de arcos, porque sabedes todos, eso xa non vos lo pregunto, de sobra sabedes que o pauciño con que se frotan estes instrumentos chamase arco, verdade? Bueno, pois a pregunta é a seguinte. Sabedes de que material son as cerdas do arco? La de Vicente Risco, contentos. Vamos a avisar os outros. A ver,
levantada. Sí, sí. Escoitamos de o pelo, ¿no? O pelo da cola dos cabalos. Moi ben, a ver, hasta las cuantas. Moi ben. Pero a que non sabedes de cantas, Isto é unha pregunta moi difícil, non me la vou facer. Mirade, cada arco, por fin, venga, cada arco ten entre 160 e 220 cerdas. Imaginadevos, unha barbaridade. Pobres cabaliños, cantos aí despeluxamos. Bueno, pois, moi ben, vamos a continuar. Vamos dicir unha cousa. Mirade, vedes que os arcos son diferentes dependendo do instrumento. Hai arcos máis pequenos, arcos de violín, de chelo, son diferentes todos os arcos. Este que teño aquí é un arco de contrabaixo, vale? Este arco de contrabaixo está sen estrear. Mirade, acabo de sacalo da fundiña. Vamos a facer unha demostración. Non vou a ir aos contrabaixos porque está moi lonxe, pero mira, por exemplo, levanta aquí, intenta dar que vouche cambiar de arco, intenta con este arco frotar o instrumento. Como queres. Non lle soa, non lle soa. Lo está facendo ben, está facendo, non hai trampa nin cartón. Subiría desde aquí algún, pero non soa. Sabedes por que non soa? Por qué? A ver, alguén dos institutos saben? Que pasa? A ver, aquí, papá Dani. Ti que levantaches a man. Sí. Porque non ten resina, fundamental. Para que os instrumentos soen, hai que frotar co arco, pero temos que enresinar, temos que poñer resina. Os arcos novos veñen sen resina, hai que darles, eles todos están enresinados, por eso que sonan así de ben. Bueno, pois, moi ben, e outra preguntiña, porque ata agora estábamos tocando con arco, pero os instrumentos tamén se poden tocar cos dedos sen utilizar o arco. Sabedes, non, esta sabedesemos, a seguinte, sabedes como se chama esa técnica, xa subiu unha man por aí, sabedes como se chama a técnica de interpretación que consiste en tocar as cordas, pero non co arco, sino co dedo? Este rapaz foi o primeiro a levantar a man, xa sabía cal iba a ser a pregunta. Como se chama esa técnica? Pichicato. Moi ben. Bueno, xa chega de preguntas, non? Que este parece un examen. Bueno, vamos a seguir tocando. Imos interpretar agora. Veña, atención. Os músicos están deseosos de tocar e cando hai para poder facer música ten que haber silencio previamente. Bueno, imos interpretar agora unha canción que nos a retitulamos, chamamos Retranqueando. Retranqueando, que vos sona eso? A retranca, verdade? Pois a chamamos así precisamente porque nela vamos a tocar e vamos a cantar. E vamos a cantar utilizando a retranca galega. Entón, bueno, está un poquinho, hai que rechiña a letra, temos a letra para que nos axudedes a cantala, e vos vou dicir como vamos a facer. Ainda que non leades moi ben, non pasa nada, porque vamos a facer 3 voltas a peza. En cada volta vamos a cantar unha das coplas. O primeiramente van cantar os rapaces e rapazas da orquestra e logo a repetides vos, vale? Entón, se estades atentos a escoitala a primeira vez, xa solo temos que repetila. E en cada volta da peza, pois collemos unha das coplas, vale? A repetimos 2 veces. Eu vos vou axudar. Bueno, pois vamos alá con Retranqueando. A ver como sai.
Pois nos atrevemos con todos os estilos musicais, sabestes que tocamos unha peza tradicional galega, agora tamén outra con retranca galega, pois agora vamos a tocar un boogie-boogie, que non ten nada de outro estilo musical completamente diferente. Agardamos que vos guste moito. Bueno, pois agora que se levades un ratiño escoitando a orquestra, seguro que xa vos fixastes nos instrumentos, en todos os instrumentos e as distintas partes que teñen os distintos instrumentos. Vamos a coller un instrumento. Mila, por exemplo, xa que te teño aquí, levántate un momentiño e así nas sudas. Vale, vamos a ver, hai na orquestra todos os instrumentos de corda frotada, como son da mesma familia, van ter moitas cousas en común. Entón, vamos a ver, por exemplo, as distintas partes que teñen en común todos os instrumentos. Pois empezamos con esta parte, que é a voluta, vedes que os outros instrumentos tamén a teñen, as clavisas, o mastro, co seu diapasón, a caixa de resonancia, as efes, a ponte, as cordas, que xa dixemos que tiñan 4 cordas, o cordal, que é onde se enganchan as cordas. Vale, pois esas son as partes que teñen comuns. E saberíades, a pregunta é esta, moitas gracias, saberíades dicir as diferencias, fixarvos nas diferencias, saberías dicir cales dos instrumentos que temos na orquestra teñen pica? Bueno, vou deixarvos os do Vicente Risco, que está sempre intentando. Veña, Matthew. Violonchelo ten pica, a ver, ensina pica, Abas, por exemplo, Matiara, cale a pica? A pica, o pauciño que se apoia, e cal máis? E o contrabaixo, que non sei se podedes levantar, credes que ten pica, non? Moi ben, aí, campeonas dos contrabaixos. Temos tres mulleres contrabaixistas maravillosas, vale? Bueno, pois, o violonchelo e o contrabaixo teñen pica, efectivamente, e o resto dos instrumentos non teñen pica. As gambas, de feito, ainda que se parece o violonchelo, porque se colocan tamén de pé, decíamos que os agarrábamos coas pernas, e os outros, pois non poden ter pica, porque se poñan aquí no pescozo, como para ter unha pica, madriña. Bueno, entón, e seguinte pregunta, a ver, de diferencias, entón, é mentoeira ou barbada? Que instrumentos teñen mentoeira ou barbada? Sabedes o que é a mentoeira ou barbada? A ver, este rapaz que levantou a man rapidísimamente. O violín, perdón? É que non escoito ben. Que o violín ten mentoeira. Sí, a ver, levantamos. A mentoeira, ou barbada en castelán, é isto que é o que se apoia, onde apoian o violín, non? Ademais do violín, que outro instrumento ten mentoeira ou barbada?
O violonchelo, ten. A violonchelo non. As violas. O violín e a viola, moi ben. En vez, por exemplo, ensina a Selena, mirade. A vedes que teñen a mentoira tamén. Sin embargo, entón que dixemos que teñen pica a uns, que teñen barbada a outros, e as violas da gamba nin pica nin barbada, non precisan. Non precisan. Teñen trastes, a diferencia de todos os outros instrumentos. A ver, a mina, ensinas a túa, por exemplo, vedes que no mastro teñen cordiñas así atravesadas, pois teñen son os trastes, mentras que os outros instrumentos non teñen trastes, por iso que a corda afectada é un instrumento moi difícil de tocar para conseguir unha boa afinación. Moi ben, pois moitas gracias, que colaboradores maravillosos temos aquí na orquestra. Bueno, pois, a ver se teña alguna preguntiña máis. Penso que destas... Ah, sí, outra pregunta que tiña. Falamos da pica, falamos da barbada, e cal dos instrumentos non teñen microafinadores? Esta é unha pregunta moi difícil. Porque, que son os microafinadores a todo isto? Pois os microafinadores, a ver, Abas, que xa estás aí, ensina que son os microafinadores. Pois a ver, mira, os microafinadores son estas rodiñas, estes botonciños que sirven para afinar o instrumento. Afínase coas clavijas, pero para conseguir unha afinación máis fina, pois necesitamos os microafinadores. Pois hai algún instrumento en toda a orquestra que non ten microafinadores. Sabedes todo vos, espera. Vamos a deixar un pouco os outros, os do instituto. Este rapa de branco. Perdón? O contrabaixo. Esperade a resposta. O contrabaixo, algún máis? E a viola da gamba? Eses dous, algún máis? Non? Pois a resposta é contrabaixo e... non, non o puxen. Contrabaixo é, efectivamente, a viola da gamba non ten microafinadores. Puse mala resposta, equivoqueime na resposta. Contrabaixo e viola da gamba. Moi ben, moi ben. Bueno, pois é así, xa non seguimos con máis preguntas por agora. Vale, neste momento chegou un momento de cambiar un pouco de tercio. Vamos a deixar os instrumentos e vamos agora a facer... é o momento do coro Son das Flores. O coro Son das Flores pois é unha actividade, empezamos, como vos contei, hai 3 cursos, empezamos coa orquestra, estivemos 2 anos con orquestra, pero este ano creamos un coro tamén. Xa que esta orquestra tan particular que tamén canta, pois creamos o coro. Vamos a chamar ao escenario a Livia, a directora do coro, e entón, pois como vedes, este coro creouse este ano, polo tanto leva moi pouquinho tempo traballando, sin embargo, o fan super ben. Vamos a cantar 2 cancións de coro. A primeira das cancións chamase As Notas Musicais. Empezaremos con esa canción. É unha canción moi coñecida que seguro que a todos vos soa. Entón, para facer esta canción vamos a pedir a vosa colaboración. Como non, os facemos traballar moito. Entón, habería alguén que queira sair ao escenario a cantar con nos esta canción? Bueno, máis a cantar, a levantar. Necesitamos 8 persoas, 8. Entón, a directora, espera, a directora niña, vale, atentos, tocados. Vale, a profe Lidia, a directora do coro, vai elegir 8 persoas, veña. Vamos, cariño. Vale, pues seguimos por aquí. Vale, entón, a profe Livia, que é a directora do coro, vai vos dar as indicacións. E cando ela vos lo diga, teredes que levantar o cartaz. ¿Algo máis? Vale, buenos días. Hola. Yo la verdad había hablado con los de los institutos, los que pertenecen a la orquesta, y le dije, si no hay voluntarios para salir,
tenéis que salir y obligar vosotros a algún compañero. Yo no me esperaba que tantísima gente quisiera salir. Así que, bueno, muchas gracias por haber presentado voluntarios. Vale, entonces, las instrucciones son sencillas. La canción habla de las notas musicales. Cuando se diga do, este chico va a levantar el do. Cuando diga re, lo mismo, mi, fa, sol, la. El tema. La primera parte de la canción, hay letra distinta, que muchos la conoceréis, pero hay una segunda parte en la que solo vamos a decir las notas musicales. Entonces, igual que ellos levantan el cartel, todo el público va a tener que repetir esta nota junto con el coro, ¿vale? A ver si conseguimos hacer un macrocoro de 300 personas. A ver, vamos a cantar unha canción, xa nos sentamos, xa facemos sentados. É unha canción que bueno, a nos encántanos. É unha canción composta por un compositor do Conservatorio Superior de Música de Vigo, chamase José Manuel Fernández, e é o himno do centenario do Celta. Non é o de Zetangana, é o de José Manuel Fernández. Entonces, pero vades a ver que seguro que vos vai gustar máis que o de Zetangana. Logo, decides, a ver, cal vos gusta máis, este ou outro. Bueno, pois entón, para esta canción vamos a pedir a colaboración dos profes, que van a tocar tamén, e nos faltan sentados, Livia? Si, xa sentados. De pé. Bueno, pois veña, a ver se vos gusta.
Bueno, a que mola moito máis que o de Zetangana. Non mintades. Bueno, pois mirade, aproveito, teño este instrumento aquí colgado. Sabedes que instrumento é este? Unha zanfona, sí. Ademais, algunha profe vosa o toca tamén, Liliana. Mirade, a zanfona, que sepades tamén, que saibades que é un instrumento de corda frotada tamén. Neste caso non se frota co arco, pero sí con esta roda. As cordas se frotan coa roda, é un arco infinito a roda. Bueno, pois moi ben, vamos a continuar, xa estamos rematando. Sí, pois ben, entón, estamos chegando ao final do noso concerto, así que é o momento das presentacións. Vamos a pedir un forte aplauso para todos os profes, vamos a ir nombrando os profes que están cada día cos nenos e nenas da Orquestra Son das Flores, a Plácido, a Cris, a Paula, a Sara, a Ana, e a Marcelo, e a profe de coro Lidia. Bueno, e por suposto, vamos agora tamén a darles un aplauso aos protagonistas deste concerto, os músicos. Entón, vamos a ir, cada un merece un aplauso. Entón, vamos a presentar un a un. Entón, o que vamos a facer? Vamos a ir por seccións, agora que xa coñecedes ben as seccións. Vou presentar un a unha sección de violín, e cando rematemos de presentar toda a sección, lle damos un forte aplauso a toda a sección, porque senón, xeamos un a un. Veña, vamos alá. Entón, na primeira fila da sección de violín temos a Mila. Vai ser complicado iso. Tes moitos fans. Mila, Luciana, Alba e Martina. Moi ben, na segunda fila temos a Gino, a Rodrigo, a Irina, a Joao, e na terceira fila temos a Susa, a Lua, a Mar, a Kiara, a Ainhoa e a Falu. Vamos coa sección de as violagambistas da orquestra. Temos na primeira fila a Mina, a Ámbar, na segunda fila a Miranda, e hoxe faltanos Steffi, que tamén lle damos... Bueno, faltan moitos nenos hoxe da orquestra, que saibades que hai nenos que somos máis aínda. Entón, hoxe só temos a Miranda, a Mina e a Ámbar. Un forte aplauso para a sección. Vamos coas violas, as outras violas, as que son violas de brazo. Temos na primeira fila a Bey, a Selena, na segunda fila a Iago, a Güey, a Gabriela, e na terceira a Isabela e a Uriel. Un forte aplauso para a sección. E agora vamos cos chelistas, os chelos. Temos a Abas, Abas, Matiana, na fila, Alex, na terceira temos a Cassandra e a Aixa. Forte aplauso para a sección de chelo. As nosas tres contrabaixistas. Temos, empezando por a dereita, ali temos a Sofía, a Mía e a Fabiana. Quedoume antes presentar a nosa pianista, Salomé. Bueno, pois nada, imos coa última canción. Desexamos que o pasáramos tan ben como pasamos nos aquí arriba do escenario. E nada, e se vos gustou a Orquestra Son das Flores, vos agardamos nos seguintes concertos. Moitas grazas a todos.
cantar para vos unha canción que se titula... Bueno, esta canción que vais a escoitar compusérona especificamente para a Orquesta Son das Flores. Compuso un músico que se chama José Prieto, que foi unha vez a un concerto de Son das Flores hai un ano, escoitou a orquesta e gustoulle tanto que dixo, bueno, pois vou facer unha peza para esta orquesta. E chamase O Xardín Cantareiro, porque na canción, pois na letra fala de nós, da Orquesta Son das Flores. Entón, bueno, vamos a proxectar aí a letra, por se queredes pois ver en detalle de que fala. E, bueno, vai haber un momento logo que tamén, como sempre, pediremos a vosa colaboración. Bueno, pois aquí sí que nos despedimos de verdade. Desexamos que pasarades moi ben e que a música sempre vos acompañe nas vosas vidas, porque a música é máxica e transformadora de verdade. Moitas grazas a todos por vir.